Acaban de escoitalo, non só os estudantes, tamén os traballadores necesitan en moitos casos optar polo alugueiro de habitacións. Os prezos á alza obríganos a compartir piso, unha tendencia que, segundo a Asociación Galega de Inmobiliarias, vai a máis. Desde a Asociación Galega de Inmobiliarias advirten que o alugueiro por habitacións destinado a vivenda permanente é xa unha realidade nas cidades. O que estamos vendo é que traballadores de forma indefinida que queren residir na cidade necesitan alugar unha habitación ante a falta de vivenda a precio económico que podan pagar co seu salario. O prezo de alugar unha vivenda subiu en Galicia un 7,6% no terceiro trimestre do ano, segundo o Idealista. Na capital galega, máis do 90% das casas arréndanse por riba dos 600 euros. Estamos falando de que menos de 600 euros é só un 6% do total de vivendas. Entón, co ratio que recomenda o Banco de España de dedicar só o 30% dos ingresos, para alugar unha vivenda de 600 euros fan falta 1.800 euros de salario, co cal se precisan prácticamente 2 persoas para poder alugar unha vivenda. En moitos casos resulta máis caro arrendar só unha habitación nunha cidade que unha casa completa no rural. Vai un pouquiño en función da zona e o espacio da habitación, pero si están no entorno dos 300 euros máis ou menos. As máis pequeniñas e interiores poden estar nos 250 euros. Hai de todo, poden ser propietarios que viven na propia vivenda e realugan unha habitación dentro do seu piso onde comparten e eles escollen a persoa co que queren vivir, ou directamente propietarios. Nalgunhas inmobiliarias, como esta, con 30 anos de experiencia no sector, adiantan que o alugueiro por habitacións pode acarrear problemas para os propietarios e pros inquilinos. Para iso están as pensións, para iso están os hoteles. Non todo o mundo pode coller e alquilar uns pisos por habitacións, e si, ala, aí vai. Se aquí veñen unhas persoas, 3 persoas para traballar ou que sea, fai o contrato a nombre de un que se fai responsable. Entonces podes alquilar, non ten ningún problema, pero eso de nos alquilar por habitación por habitación, nós eso non o facemos. Hai que non fai, sobre todo en particulares, pero nós non.